Bueno, pues buenos días a todos y todas. Muchas gracias por ter acudido a esta convocatoria de prensa na que o PSDG quere facer unha valoración moi positiva da visita que mañá realizará a Galicia o presidente do goberno e secretario xeral do Partido Socialista Obreiro Español, José Luis Rodríguez Zapatero. Para nós é extremadamente importante esta visita e ademais eu supón un orgullo doble. Por unha parte, polo que ten de recoñecemento do goberno galego, do seu esforzo tamén, inversor, e do seu esforzo en cambiar a acción do goberno que presidido por Emilio Pérez Touriño ten apostado por ese desenrolo en infraestructuras, en política social, etc., para acadar unha Galicia do século XXI, unha Galicia moderna, e tamén polo que suporá a visita do presidente Zapatero, o de concretar, o de poñer negro sobre blanco do impulso, do investimento que o goberno de España ten feito en Galicia. Porque esta visita farase a tres lugares ou a tres infraestructuras, a tres investimentos moi importantes e que falan por sí mesmos de cales son os eixes do compromiso do goberno de España e do goberno galego tamén co desenrolo de Galicia. Tanto a plataforma logística como AVE supoñen o que supoñen esa aposta, ese compromiso co desenrolo económico, co desenrolo en solo industrial, co desenrolo das nosas empresas, da nosa creación de emprego, da nosa riqueza, pero tamén coas infraestructuras da comunicación que tanta falta facían en Galicia. Como xa temos dito en outras ocasións, a alta velocidade en Galicia chamarase José Luis Rodríguez Zapatero e chamarase Emilio Pérez Touriño, porque outros gobernos deronlles a espalda a alta velocidade. Mañá terán todos os galegos e as galegas a oportunidade de facer ese seguimento desa alta velocidade que virá a cambiar a Galicia para ubicarnos nese século XXI, do que xa disfrutan outras comunidades. Haberá unha terceira visita que é a depuradora da Coruña e que sinala tamén unha das carencias a que someteu os gobernos da dereita a Galicia e tamén un dos compromisos dos socialistas en España e en Galicia. Un compromiso que a mellora da calidade de vida. Teñan en conta que esta depuradora da Coruña fora declarada obra de interese xeneral en 1996 polo goberno de Felipe González e que tivo que esperar unha área metropolitana como da Coruña, unha comarca de máis de 400.000 persoas, que viñera outro goberno socialista para que se executara unha obra de primeira necesidade para mellora da calidade de vida das praias, das costas, do saneamento desa comarca, desa área metropolitana. Investimento, cumprimento dos compromisos acadados diante da cidadanía e mellora da calidade de vida. Pero permítame tamén falar de outra visita. Hoxe temos o telonero. Temos a visita de Mariano Rajoy. Crean que para os socialistas é unha ledicia que o señor Rajoy visite hoxe Galicia en véspera da visita do presidente Zapatero, porque iso lle vai a permitir o señor Rajoy ver as obras que eles nunca fixeron. Esa visita vai a permitir o señor Rajoy e o señor Feijó visitar as obras que o PP nunca fixo en Galicia. Visitar as obras que son unha por unha os incumprimentos dos gobernos populares con Galicia. Visitar cada unha desos incumprimentos. Cada tramo do AVE, cada investimento e cada euro investido en saneamento, cada metro cuadrado de solo industrial, cada unha desas visitas sinala unha das eivas que tiña Galicia en virtud ou grazas a esos anos de goberno oscuro, de goberno do Partido Popular. Cada unha desas visitas será sinalará un incumprimento do Partido Popular. En calquera caso, seguramente esta visita do señor Rajoy valerá para algo, valerá para que o señor Rajoy e o señor Feijóo se poñan de acordo a ver si no
non se diría pudieran pactar con outras forzas políticas, pactarían ou non, porque ata agora o único que están de acordo é que o PP perdería unhas eleccións, perderá unhas eleccións e que non lles chegarán os votos para gobernar en solitario. Se parece ser o único acordo que non parece que estén de acordo, e se vai a ver ou se eles estarían en disposición de pactar con alguén. O Partido Popular negou a Galicia 3 veces. Negou unha cando o Prestige. E hoxe temos aquí a un daqueles que o negou, falando daqueles hilillos de plastilina. Negou unha cando para eles aquel Prestige non era unha catástrofe e non mereceu siquera unha visita pronta dos responsáveis nin de Fomento nin do Goberno de España en aquel momento. Negou unha nos investimentos por parte do Goberno de España cando o señor Aznar mandaba en España. Negouna o negarlle o acceso á alta velocidade, o negarlle aqueles investimentos e o desenrolo daqueles proxectos que poderían ter resolto a comunicación e as comunicacións en Galicia. Negoullo hasta o extremo de que estase facendo de novo algún dos proxectos de execución, porque o Partido Popular cría tan pouco no desenrolo da alta velocidade en Galicia que se olvidou hasta dun túnel que tiña que pasar nun dos tramos do AVE, e negou unha na reforma do Estatuto, cando Galicia volvía a necesitar do consenso e volvía a necesitar do Partido Popular tamén apoiando o resto dos partidos e consensuando co resto dos partidos a reforma do Estatuto. Nin o señor Feijo, nin a dereita estiveron de novo á altura do que Galicia esperaba deles. Polo tanto, estas dúas visitas sinalan os dous extremos. Por unha banda, mañá, o presidente Zapatero visitará o que ten sido o compromiso dos socialistas do Goberno de España e do Goberno de Galicia co desenrolo de todos os galegos e todas as galegas. O compromiso nas comunicacións, o compromiso no desenrolo económico e o compromiso no desenrolo e na mellora da calidad de vida. Hoxe, o Pleno virá a aprender o que eles puderon facer e nunca fixeron, porque sempre deixaron a Galicia na cola dos seus intereses. Nada máis. Gracias.